como un derecho, y un respeto que se queda a sus tíos de sangre, ¿no? De las tendencias. Por lo tanto, dije yo a mi Gómez que no iba a hablar de esto, porque si no, me iba a hablar de él, ¿no? Pero él empeñó en que quisiera hacerle la presentación, y a mí me gustó mi curso nuevamente, porque yo soy un gran admirador de su trabajo, de su compromiso. ¿Cómo es posible que una persona llegue de Cataluña aquí y en poco tiempo sin culturista en este país? Es un ejemplo, para mí no es un ejemplo. No me puedo insistir mucho en esta cuestión, pero a mí preocupa muchísimo desde el punto de vista sociolingüístico los comportamientos que tenemos los que tenemos nuestros conciudadanos. Por lo tanto, el caso de Pedro Torrola es para mí ejemplar. Ejemplar por una razón, que digo porque la producción literaria que solaba, sea un número de 50 obras escritas a maestras en galego, un impacto importantísimo, teniendo en cuenta el poco periodo corto de tiempo que le va a producir. Pero también, por la su condición de ciudadano, que vivió en Galicia, aprendió unos idiomas, que escribe en él, que se expresa además correctamente en esta lengua, no se denota ningún siglo que delate a su procedencia foránea del país, prácticamente parece como si tuviese acento galego. Non foi preciso estudar o idioma galego para conhecerlo e falarlo. Eu ten contado en máis de unha ocasión que inculturizouse falando con os vecinos, como unha vecina aprendeu a falar prácticamente. Esta tamén é unha conclusión moi importante, porque hai xente que prefire non falar galego. Ten un comodín, unha expresión que ás veces obligamos a escutar. Eu non o hago porque amo moito Galicia e non quero falar alemán. En cambio, van a un mes en Inglaterra e cando hai unha persoa que asumir que sabe inglés, sabe inglés. Por lo tanto, as linguas aprendense estando mergullado na realidade, practicándose. Outra cosa son os registros ocultos, que é o registro que utiliza o noso autor, que depois de ler esta novela, parece un ver que ten un estilo moi directo para poder chegar a moitísimos lectores, e logo un léxico que tiña caído, ten, por lo tanto, hasta teño atopado algunas expresións en unha de mis novelas, que esas son as almas, a alma de Marinho, un escritor escribe e notase que está traducindo o castelano ao galego sen utilizar a idiosincrasia do noso léxico, da nosa fraseoloxía, aí estamos en presencia dun autor que posiblemente nin estudou como era galego a lingua e se a utiliza, pois, é con bastante desleixo. E creo que o caso de Pedro Torrola a mí interesa moitísimo, como non se oía interesoume o caso de Cristina Berto, sueca, de Úrsula Leif, alemana, e a María Victoria Moreno, que creo que era de Salamanca ou Ciudad Real, non se moi ben, que vieron contra latitudes geográficas e que escribiron obra literaria en galego, e mesmo que veron a nosa lingua como un medio de comunicación. Outro non chegaba tanto, pero temos exemplo dunha ampla nómina de poetas alumnos, entre os profesores García, pois, García Lorca, que só ofrece a idoneidade do noso idioma para o seu imaginario poético. É unha obra, os seus poemas, pois, certamente, de interese literario, e que a cultura e a lingua galega distinxionan. Pero xa que estamos a falar de Pera, de Noruega, de catalán, eu creo que outros poesías, que non foron literarios, que
fueron científicos. Fernando Calvet fue un catalán que se instaló en Galicia después de ser jefe catedrático de química orgánica en la Universidad de Santiago en la década de los años 30. E como los autores se viuse en este país, mesmamente llegó a ser militante del Partido Galeguista, como o amigo Pedro Tabaruela, que también abrazó a causa del nacionalismo galego y milita y es conseguido mesmamente en roles que donde vive. Calvet, Fernando Calvet, foi un home que se dedicou tanto na universidade dos anos 30 e algo en Galicia, que foi precisamente empresarial pola súa conciencia crítica, pola súa expresión política e, sobre todo, porque apostou por aquel renacer da Universidade de Santiago, que era unha das, en España, das primeiras en tanto a cultivos e a persoal científico de calidad. Coetáneo de Calvet, pouco antes, foi Rolf Codina. Gracias a Rolf Codina e aos seus conhecimentos científicos, o Arco Galego recuperou medios e maneiras de cultivo e de tratamento do campo. Rolf Codina era veterinario. Tampouco é galego de nascencia, o veterinario Pedro de Valente, pero sí de adopción. Aí traemos así unha obra enciclopédica, que é unha obra multidisciplinar sobre a vaca galega, que é un traballo densísimo. ¿No? Por lo tanto, estamos mirando que hai na historia do país, hai personaxes, hai persoas que chegan no país que son un exemplo para os naturais, para os nosos concidadanos. Italiano é o profesor Tabano, que fala e coñece a historia da nosa lingua con moi poucos, e que publica, publicou extensísimos e documentados estudos sobre os cancioneiros galego-portugués. Escoita falar un galego profesor Tabano, unha das autoridades internacionais, na súa materia, para min xa que foi unha alegría e que foi unha persoa a que lle atribuíu a admiración, pero é que ainda hai máis. Indios, xaponeses, chineses, polacos, ingleses, rusos, son os máis de medio centro de alumnos e profesores que acuden todos os anos a Compostela, polo mes de xullo, participaron no curso de cultura galega para estranxeros. Todos eles son os nosos embaixadores lingüísticos nas universidades de procedencia onde imparten cursos de filología galega nesas universidades. Falan expresas, porque ás veces a televisión entrevista podemos apoiar, expresas na nosa lingua como calquera de nós, e iso que son estranxeros. Por lo tanto, o profesor era todo un abuelo decente da nosa admiración. E eu agradezo e moito que pensase en mi que faga esta modesta presentación, porque representa o existir ese ideal de país que todos soñamos, un país onde non haxe confrontacións, sino que sexa un país no que a xente que ven de fora adote a cultura de onde está. Os galegos temos que aportar, que decía Luís Seoane, a nosa diferenza a riqueza do mundo. Hai xente que pensa que para ser universal hai que abandonar a propia. Todo o contrario, o mundo é multicolor, o mundo é un conxunto de culturas, e nós temos que estar no mundo con nós. Isto entenderon algunhas persoas, como o oftalmólogo Antón Meiras. Antón Meiras é unha persoa desgraciadamente que na Facultade de Medicina os profesionais non coñecen. E Antón Meiras foi oftalmólogo, tío de José Manuel Meiras. Gracias a Antón Meiras, no mundo, a humanidade
tivo o seu alcance os medios para corregir o ollo virocho, é dicir, o estrabismo. Isto é, ese invento, que se chamou vigoscopio, é un instrumento que antes era moi grande, pero mirado, para o estrabismo corregirse con os aparatos. Pero o inventor era un galego, por certo, un galego moi intransigente no tema lingüístico, hasta o punto que cando ele tiña en marcha e xa con ben experimentado o seu aparato para que decide ese problema visual, era o que demandaba pelos congresos médicos. E, en certa ocasión, foi a Nova York, e esperaban todos os tecnólogos, os tecnólogos do mundo, para coñecer o seu proxecto, o seu aparato. E amuso un pequeno libro, inicialmente, porque ele sempre subiu ao estrado e empezou a falar entre ele. E non entendía. Por lo tanto, houve un conflicto no Congreso e paralizouse o Congreso con as disputas ali. Ele dixo que abandonaba a tribuna porque se é para inventar o aparato, tivera que aprender alemán, inglés, francés, italiano, é normal que agora os demais aprendan o galego para conhecer un grande invento que iba a ter unha importancia tremenda para a humanidade. Algúns chamaban de intransixente, pero dixo que era intransixente nada, ele era un científico, sabía moito máis cos outros, e que se querían aprender, pois que aprenderan o galego. Solución, pois dixo que volvía aos estrados e tiña un traductor, e o traductor foi un portugués. Nós temos sempre moitas posibilidades na vida cotidiá de sermos nós, de sermos nós mesmos, e renunciamos. Confundimos isto de falar castelán e ser educados, e falar insistentemente de algo ser mal educados. Iso é un absurdo. É un absurdo. Por iso insisto que ves moito paralelismo entre todas estas persoas que citei, de Antón Vila, contigo, porque o tío Cabo podes estar aquí en Galicia, bueno, ter alguma habilidade lingüística no galego, pero comedida, sin ir moito máis alá. E sen embargo, pois tides que acaba, que acabar en este galego galeguista, por lo tanto, eres ese tipo de persoas que están no debate da parlamentario, que se miran aí distintos enfoques, tides esa persoa que entende que este Estado, que é un Estado que ten culturas, que ten nocións, de ser que a única maneira de entendernos todos é o reconhecimento das peculiaridades. E a obra de Pedro Torola, Alá Miseria, leva esta mensaxe da galeguidade, a parte de ser un home literariamente honorífico, porque sei que ha publicado até de 50 obras, en galego mayoritariamente, e este tipo de actitudes son as que en definitiva deberán ser arropadas e acolhidas por os galegos, mirando por unha persoa de fora, ben e adota a cultura do seu país, e merecente do noso aplauso. E, a mi perdoa que diga que non entran aquí a un amigo, son os dos marca, e eu sou amigo un de tal dixe polaco ou de tal en marca non se doña son galegos galanos os dous, se van aquí e utilizaronse e, por lo tanto, este tipo de conducta sempre que le digo públicamente para que sempre saiba que as veces o que fora damos leccións aos de dentro, desgraciadamente sempre foi así. E a remato decindo que hai que ser galego na vida, en todo o mundo. Hay que ser galegos na música, hay que ser galegos na lectura, hay que ser galegos incluso no consumo. No consumo. As veces os galegos tiramos velas contra o noso tellado, e no consumo, tanto nos temos un producto que venga de Valencia, que venga de Marrocos, as patatas de Marrocos, que venga todo de fora, que a penaliza.
superficies que damos resposta aos produtos do país e com isso que estamos fazendo de que as nossas empresas de agroalimentárias não sejam viáveis, porque preferimos os nossos produtos. E ao mesmo tempo, os nossos produtos, há que dizer aqueles que estão interpretados em galego, a nosa identidade estea presente en todos os aspectos da vida. Por lo tanto, non vou estender a máis, e vou lle dar a palabra a Vera para que nos fale a súa obra, e se quere saber tamén que nos explicase esta actitude que eu sei por mim, as acertei, de compromiso con o país, non que está. na súa propia lingua.
na súa propia lingua, o que falaba Pepe en un primeiro momento, dicía que a miña aprendizaxe do galego estivo vertellada, vinculada a unha persoa, a unha persoa bella da miña aldea. Exactamente así, pero explica a historia. É unha señora que se chama Otilia, entón, malamente, falaba castelán. Claro, ainda que puxen o meu miña información transgenética aquí, costou un pouco de facer o paso do castelán, evidentemente, a lingua común que temos, a lingua para chegar ao entendemento, e decateime que ela malamente falaba castelán, e intentaba falar castelán comigo para entendernos. E, evidentemente, eu foi cando dixen, eu teño que esprintar, porque esta señora está facendo un esforzo, eu teño que facer o mesmo esforzo que está facendo ela. Así de simple, entón utilicei unha bella fórmula do sistema de ensino alemán, que eu xa viña, bueno, escribir moitas veces, e entón eles escriben moito para aprender, redactan moito e non aprendendo. Creo que é o que dicimos aos rapaces, que cando estudan, que fagan resumos, basicamente se que iso. Entón, eu como era escritor, xa tiña escrita por Montera, non? Como dixen, eu empecín a escribir, evidentemente, fatal. Fun mellorando a miña escrita e a miña aprendizaxe do galego, porque, de verdade, a aprendizaxe, non sei se vos pasou a vos, refírome a estas persoas polacas, é xenial, é gozar, porque cada palabra é como un descubrimento, entón é como, non sei, ir a un diccionario, ver a diferente acepción, como empregar as palabras. Para mí unha cousa moi, pero que moi positiva. E así foi como aprendín o galego, e despois a outra fase que creo que é necesaria, e aquí sí que hai que facer un grande esforzo por os propios galegos, e non ser limitativos, e non ser criticar a unha persoa que se esforza, é o típico, ti vas, falas malamente a lingua, e rin de ti, entón metes-te para atrás. Entón pasas esa vergonza necesaria para aprender a lingua, e xa está, en un primeiro momento falas como un apache que non sabe os infinitivos, porque non te esa conxugación dos verbos, a mí cando me dixeron que era un trouxen, digo, isto era alemán o que? Sabes? Entón, non sabes conxugar os verbos, o cal falas renqueantemente. E non teño máis que contar, esta foi, eu vino como un feito natural, entón, fíxome ilusión de publicar en galego, e non me fixo moita máis ilusión cando, bueno, ilusión, sorpresa, non sei como chamarlo, cando traduciron unha obra que escribí en galego para o catalán. Non sei, foi unha cousa non ti que empezas a túa carreira literaria escribindo unha lingua, e resulta que vais a outro país, porque, bueno, esas gratificacións que ten a vida. Ben, pois creo que con isto xa cumpro o que te dixeches de falar un poquinho de isto. E agora, en segundo lugar, quero falar un pouco da teoría dos contrarios. A ver, falar de un libro, realmente, el outro día estábamos na feira do libro de Burela, estaba con outro escritor, non? Que a finalidade de unha presentación de un autor é facer suxestivo para os lectores para que teñan unha intención de meterse no libro. Eu concordo, en certa maneira, non? Porque é difícil de decir agora falar dun libro sen desvelar o contido, é moi difícil. E, a máis, eu non estou moi afeito no sentido de que eu son basicamente, bueno, basicamente, a miña producción literaria en un 90% son de literatura infantil e juvenil, co cal, de feito, vin moito por a Redondela, por os colexios, entón, cando entras unha charla
leyeron un libro, co cal o meu discurso é moi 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 diferente. Non obstante, arriscarei. Unha vez Cela estaba impartindo unha das súas charlas, entre o público evidentemente había moitos moita xente interesada por escribir, sempre temos esos espellos nos que vemos que é necesario verse para toparte, non? Nun momento dado das preguntas, un asistente ergueu a man para facerle unha pregunta e preguntoulle o seguinte: mira, é que eu sei escribir, sei facer, bueno, non é moi complexo para mí, pero necesito un argumento que me falla a miña, realmente atopar un bo argumento para eu poder escribir. Cela dixo: un home e unha muller namorouse. O que quero dicir con isto, o que realmente é importante na literatura, para mí, nunha novela, non é tanto o que contas, senón como o contas. Entón, neste sentido, que vos podo dicir da teoría dos contrarios? A teoría dos contrarios é historia de dous homes que se queren. Máis nada. A partir de aquí, vos tedes que facer esta inversión no libro e realmente atopar esa maneira de explicar que xa adianto que está tendo un... sei lo decir en inglés, pero non sei decir unha feedback. Sí, unha retroalimentación entre lectores e escritor, porque como ben sabe Xosé, eu son un escritor exposto no sentido que dou a cara nas redes sociais, porque creo unha relación directa cos lectores e temos moita relación. Iso é basicamente o que vos podo explicar desta novela. Centraréme no título. O título non está posto a dar. Para min, o título dunha novela é o meu faro. Eu, se empezo unha novela que non teño título, non sei navegar, podo encontrar rochas nun cantil. Hai un, non sei se coñecedes a Marcos Calveiro, outro escritor galego, que sempre é o contrario, di que el primeiro escribe o final, e o final é o seu faro, escribe o primeiro final da novela, despois, non sei como fa. Entón, a teoría dos contrarios. Dous homes que se queren e a teoría dos contrarios. Dous homes que son diferentes, están xuntos. Líneas convergentes que diversas. Son como esas flechiñas no camiño, esas flechas amarelas no camiño de Santiago, facendo alusión a miña obra que dices que liches, A Crítica do Apóstolo, unha obra que escribí en 2003, no, 2003 se publicou en 2005 sobre o camiño de Santiago. E refírome a ela, porque eu cheguei a teoría dos contrarios despois dun período no cal hai moitas maneiras de escribir novela. Eu fixen novela histórica, esta novela xuvenil sobre o Camiño de Santiago, fixen agora unha serie de novelas para xerais que chaman formigas, que son uns insectos que van por diferentes urbes do mundo, París, Barcelona, Nova York, que agora escribín a de Tokio, novela histórica, novela do camiño. Que quere dicir iso? Todas teñen un punto en común, que para desenvolverlas, para poder facelas, porque a novela histórica foi sobre Xermide, ou a etapa máis desconhecida sobre Xermide. O punto en común desas novelas é a documentación.
eu para escribir unha novela sobre o Camiño de Santiago super detallada, tiven que ler de Camiño de Santiago que me saía por as orellas de información sobre Xenvidet, imaginades, reconstruir a eses anos máis escuros de Xenvidet non podes decir bueno, calquera cousa, tens que decirla falar sobre París, falar sobre Nova York, falar sobre Tokio tens que saber de entrada coñecer e ter moita información generada e fácil. Entón, eu cheguín a Teoría dos Contrarios como un colchón de liberdade. Non tiña que facer nada disso. Simplemente tiña que deixar voar a miña imaginación. Entón, a Teoría dos Contrarios é un exercicio de liberdade para mí. No sentido de escribir realmente sen ser escravo duns documentos que teño que decir, pois, móvese de tal rúa a tal rúa, e despes saber como esta rúa, como se chama, porque estás encontrándote a unha novela que ten que ser así, ou a unha novela que teña que ser así. Entón, creo que se nota no estilo ese aire de liberdade, non? De, incluso na hora de redactar, a hora de redactar de deixar que tamén o lector faga ese esforzo. Creo que a literatura tamén é un acto intelectual e que exixe tamén que o lector poña algo da súa parte, non? O intento coa teoría dos contrarios é que cada quen viva a historia a súa maneira e a partir das pautas que dou eu que suba, ou como se chama, a anécdota, a categoría. Falar, entender o teu propio entorno para entender o mundo. Unha idea, unha teoría dos contrarios, para entender que esa convergencia e divergencia é a que explica moitas cousas e se existía agora como exemplo claro máis convergente e divergente que temos na composición do goberno. Todo está en teoría dos contrarios, todo xira ao redor de entender o alto ou poñerte na súa pele mesmamente para as linguas entender o outro. E basicamente ese o barco no que eu navego no todos os hábitos da miña vida, sempre intentar ser máis altruista que egoísta, aínda que de per se somos profundamente egoístas, de feito, na educación dos fillos, o que facemos é simplemente darle pautas para que deixen de ser egoístas, basicamente. Nas relacións humanas, por moito que digan, somos egoístas, sempre acabamos mirando cara a nós, cara ao noso grupo, non somos capaces de trascender, de entender que a teoría dos contrarios é como algo que no que temos que convivir e que temos que aceptar para poder desenvolvernos. E volvendo ao principio de todo, A teoría dos contrarios é unha novela que se explica pola maneira que está contada, non polo que explica. Seguramente con este punto de partida, como a boa idea que deu Cela, aquela persoa haberá centos de obras. Pero creo que a gran aportación que pode facer a teoría dos contrarios que convida a unha reflexión interna, que non hai cousas que se din nas que non todo está pechado e nas que convido ao lector a non a posicionarse, pero si a ponernos a pensar nisso. E máis nada, moitas grazas por a vosa presenza, como dixen un primeiro momento nestes tempos de setembro que foi que no bar estase moi ben, que dicíalle agora a
Ana, a miña muller, cando viñamos para aquí, que podíamos sair da terraza e montar o chiringuito na terraza. Creo que ás veces o galego, a cultura, interpreta como queiras, quizás teria que sair a invadir, pero descaradamente, pues está. Non pasaría nada, creo que llevaríamos moitas sorpresas positivas, alguna que outra negativa, pero creo que polo menos o esforzo pagaría a pena, creo. Vai, nada, non sei, agradecer o teu... Permita subir aquí, por darnos a posibilidad de que a xente, os amigos, deberías conhecer a tua obra, sobre todo por o texto para o testemunho que deis. Moi ben. Navego bastante por esa vertente.
que, claro, después es como la relación entre parejas heterosexuales. Hay mil y un matices que uno no se ama. Pero non, creo que non tive ningún por la pista, dixen como escribín realmente o que pensaba. Bueno, o que pensaba, non sei se si algún de vos que estáis aquí alguna vez escribiste o dedicáis a escrita. Hai un libro de escritor japonés. Murakami, que fala moi ben do que é escribir. El di que escribir é baixar a un pozo, ti estás arriba, baixas a un pozo, e do claro, escribes ali, te sabes que ves aí. Iso é certo. Eu cando escribo, se escribo unha cousa que lle doe un personaxe e me doe. Estou nun momento aquí como unha metamorfose, como un momento moi convulso de... Creo que a creación está relacionada aos sentimentos, non? Se non consigues ese estado, non consigues despois crear ese estado. Se ti escribes algo de ti choras, o lector chorará. Entón, hai que baixar ese pozo e despois subir. Entón, supoño que eu fui homosexual. Ainda que sexa na novela. Unha formiga, cando escribo formigas, como decía, son un extraterrestre que entré por as fiestas. Son realmente... Moi ben, pois, volvo a dar as grazas, que se alguén quere que lle signe o libro, ou preguntar unha cousa en privado.